público é comunicar que o Tribunal Supremo acaba de confirmar a sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, onde se dicía que a axuda publicada por mor das axudas do COVID-19 que a Consellería de Medio Rural convocou para o sector do vacún de carne eran discriminatorias por excluir de forma deliberada no seu artigo 5.4 as granxas de menos de 10 vacas. Fixar poboación e mantener o rural vivo é algo que precisamente está moi ligado ás pequenas explotacións. Neste noso país, a maioría das explotacións de montaña, en sitios máis despoboados, onde cada vez queda menos xente, donde hai pequenas explotacións, os pueblos siguen vivos. E donde non hai pequenas explotacións, os povos están desaparecendo.